Hola, buenos días. O sea, ¿qué tal? Era ahora, sí, te estoy contando. Estamos de maravilla con buen tiempo. Llegó verano por fin. Estaba deseando llegar aquí para darte una sorpresa como amigo. Bueno, pues gracias, sí. Somos deportivistas. Tenemos esa suerte ahora de estar arriba otra vez. A ver si me vuelven a pisar. Pues fue antes de cuando estaba bebé, Arsenio, ¿no? Cuando fallara en una liga en Tenerife. En Tenerife que ya sacaron, e tal, después tuve otra ocasión también do penalti que fallaron todo eso. E que fixen sempre as cancións a Arsenio, a Bebeto, tal, sonaron en todas as emisoras nacionales. E así fomos fallando, un paso doble para Lendoiro, después la Liga del Depor, o último disco tamén, que lle dediquei cando ganaron a Liga, por fin. Entre dos grandes, así cancións que lle fixen bastante tempo, o Deportivo. As cancións aínda dentro, eu escribo as cancións e depois lles vou facendo música. Acompañamos a música entre uns cuantos músicos e tal, vamos facendo a música e así sale o disco. Gravamos e facemos algunhas voces e tal. Cousa sencilla, rápida. A mí a creación me sale rápido. Bueno, non a levo sempre nas actuacións, a levaba antigamente máis. Agora, como xa sabes, levamos a música feita, pois... Antigamente pasaba un pouco, levaba a guitarra sempre, porque non había os pleibes que hai agora, a música feita e tal. Entón, levaba a guitarra, tamén tiña algún problema, porque a veces viña un, deixame un pouco, pois poñías a tocar, botaban 10 minutos ou un cuarto de hora, a bronca levaba despois. Pero claro, quen te saca a guitarra, un aficionado que pode guitarra, deixa o día aplaudir, entón, depois vencía o dueño do local, pero mano, eu pago, xa ti non este. Bueno, hombre, que queres, que te saca a guitarra, saca a ti. E bueno, últimamente a devolvo unha vez tocando tal, pero bueno, como xa temos a música, máis de 300 temas ben orquestados todos, todos facer baile, moverse con o micrófono na mano. Sí, a guitarra se perdeu para, se estou con amigos mismo, facemos unha foliada, ou nas emisoras de radio, pois sí, para facer un poquinho en directo a música, tal, un poquinho do que cantamos. A primeira vez que a collín, pois eu que tiña 12 anos, non sabía nin cantas cordas tiña a guitarra, tiña que contarlas. Entonces fui mirando, mirando, tal, bueno, ten seis, vale, a 7 vende 12, pero xa é máis complicada. Entón, bueno, empezamos así con eso, buscando as cordas tal, e facendo cousa alegre. A mí me gusta moito a rumba, cousa alegre, así. Son un pouco festeiro. O eu quero cantar, se antes da guitarra se cantaba eu polos cubos, estes cubos que hai metálicos, non, na aldea. Mentre minhas hermanas facían a comida, eu cantaba, les poñía o cubo, entonces repenicaba que as mans, pero e sonaba como outra voz, non? E así o pasábamos, non? Empezaba así nas aldeas, depois empezaban os veciños, oi, sube aí o palco da orquesta esta. Canta aí, falaban co dueño da orquesta tal, cantaba un pouco. Os músicos que había se emocionaban acompañando un pouco, piano, batería e tal. E así empezou a cousa, hasta que formáramos un grupo despois máis variante, cinco músicos comigo e tal, estamos así, a facer festiñas. Xa, depois máis adiante, pois, Orquesta X, Orquesta Finisterre, Orquesta Mayo, etc. Os Titanes, últimamente en Treboada, foi na última orquesta que tuve en Treboada, 8 anos despois. Pois espero que sea sorpresa, espero que che guste, porque, oi, comentáramolo a última vez foi no inverno, non? Que aquí estábamos un pouquinho fríos, non? E recordo que comentáramos outra vez e dixen, pois, vamos a ver, vamos a intentar facer algo que sea agradable para Santa Comba, para Radio Salles. Este tema, pois, titúlase como programa, non? Na encrucillada. Tal, entonces, intentei facer unha letra adaptando á zona da costa, á zona de Bergantiños, falando un pouquinho do director do programa, ti, e, bueno, penso que máis ou menos resumí en seis versos o que a ti che interesaba tamén, que che gustaría, supoño. E non sei, agora vamos a escoitar a ver que opina a xente todo eso.